Este día tan importante para nós, Pepe, me faltas en esta parte traseira que son os meus compañeiros do goberno e tú tamén, concelleiro de urbanismo. E, bueno, quero saudar a toda a xente que hoxe quiso acompañarnos en este momento tan importante. Que hoxe é un día de semana que hai que facer un montón de cousas na casa e traballar, e nos dedicades este intre e vos agradecemos de corazón. Tamén os comerciantes, tamén os empresarios, tamén as persoas que teñen aquí algún negocio, tamén os veciños e veciñas que viven en Puxeiros, tamén as asociacións que estades aquí veciñales. E, por suposto, ademais dos meus compañeiros do goberno, que o facemos en conxunto eles máis eu, lle damos a benvida e lle damos as gracias por estar e polo que supomos aquí a súa presenza, que é financiar esta obra, a conselleira de Infraestructuras, a María Martínez Allegue, e o presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López. Gracias aos dous polo compromiso con nós, gracias á Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra. Hoxe é posible que fagamos este soño realidade con esta primeira pedra. Quero saudar tamén a miña compañeira de Tameiga, porque a concelleira de Tameiga, que é deputada no Parlamento de Galicia, e, bueno, e creo que hai que tamén nomear a Camilo, o concelleiro de Obras, e precisamente a Pepe, o concelleiro de Urbanismo, que moito tuveron que ver con chegar hoxe hasta aquí. Hai un ratiño cando chegaba me decía Mariluz, que está por aí, unha veciña de Tameiga, me decía: ai, Nidia, que rápido conseguimos isto, porque eu de verdad che digo que cando colocamos aquel cartel, que estábamos na campaña das eleccións municipales do ano 23, cando colocamos aquel cartel con tanta ilusión, decía eu para min: sabe Dios cando se fará esta obra. Pero tú sabes, Mariluz, que as obras que nos comprometemos todas damos conta delas. Me decía tamén que pensaba o mesmo cando falábamos da vivenda pública que estamos a construir en San Eleuterio. Dice, pois igual, foi rapidísimo. Efectivamente, querida María, ese é o teu compromiso con Mos, que María xa leva unhas cuantas visitas a Mos, porque María pois é coñecedora das necesidades, porque coñece ben este municipio, e Rueda, o presidente da Xunta de Galicia, tamén. Recordo o día que o visitei hai un ano e pico, e, bueno, pois entre as prioridades desta legislatura, pois unha era esta, hoxe decía presidente, o novo Puxeiros ten que ser unha realidade, e tamén o Rebullón, que sabedes que estamos a construir a nova escola infantil e que en breve empezaremos o centro de cuidados intermedios. E o novo Puxeiros, saúdo tamén a Ana, a delegada da Xunta de Galicia aquí en Vigo, lle estaba dicindo a Ana é que Puxeiros é algo máis que Mos, é que Puxeiros é un lugar que territorialmente é Mos, pero Puxeiros é un lugar que conecta toda a área metropolitana. Por eso é moi importante telo o máis axeitado posible, o máis cómodo posible, o máis accesible posible e, por suposto, o máis moderno e a altura do tempo no que vivimos. Querida Belén, tamén se saúdo a ti, che dou as gracias porque Belén é a deputada de Infraestructuras, leva pois uns meses asumindo estas competencias e tamén xa se deu conta da cantidade de cousas que hai que facer en Mos. A siguiente é peinador, Camilo, non te preocupes. Bueno, a cuestión é que hoxe me sinto moi feliz, non o podo ocultar, porque me gusta ser unha muller comprometida e cada vez que o consigo me sinto feliz. Efectivamente, tiña unha débeda desde que coloquei ese cartel de colocar a primeira pedra, que hoxe é unha realidade. As obras empezaron a semana pasada e as obras van a rematar na primavera aproximadamente do ano 26. E esas obras o que van a facer é transformar efectivamente Puxeiros. Van a facer un lugar de entrada a Mos diferente, un lugar á altura, pois efectivamente, do que se merece toda a cantidade de empresas que aquí confluyen, de veciños que aquí residen, e efectivamente o seguinte que temos que facer pois é desenrolar esa parcela que está na parte traseira, que aproveito tamén aquí para darlle as gracias a Álvaro e a súa familia, que son os que levan asentados con ese aserradeiro pois toda a vida en Puxeiros, e que tamén agora entenderon que é tempo de facer un traslado a un lugar donde permita que aquí se construa vivenda, se desarrolle a parcela e tamén se den servicios e espacios verdes. Mais adiante no tempo, dentro duns meses, falaremos de esa parcela, porque corresponde que veña a seguir de esta humanización. Este novo Puxeiros ven a ser unha obra máis dese Mos humanizado que comenzamos hai 10 anos. Ese Mos humanizado que está a transformar as nosas estradas en lugares amables, en lugares fermosos,
en lugares para que a xente camiñe, para que a xente se comunique de forma segura de unha parroquia a outra e tamén para que os vehículos vayan de maneira segura. O que estamos facendo é percorrer todo Mos e comunicar onde están as igrexas, as escolas, os centros culturais, e o estamos a conseguir. Un territorio donde hai 500 kilómetros de estradas, pois efectivamente parte delas están a ser transformadas desde hai 10 anos en un territorio humano. E iso é do que se trata, que teñamos industria, efectivamente que circulen os camións tamén, pero que lle demos espazo tamén para que as persoas camiñen de maneira segura. Así que eu agradezo moitísimo á Deputación de Pontevedra, porque efectivamente este é un proxecto que o Concello diseñou e chamou a dúas portas, a Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra, que está aquí o seu presidente. O presidente da Deputación comprometido con Mos, pois efectivamente son moitos os proxectos que están en marcha, ademais de esta estrada que hoxe nos acompaña na primeira pedra, porque sabedes que é unha parte provincial. Tamén estamos a piques de poder humanizar toda a estrada provincial que vai por Dornelas, que é 1,5 millón de euros, que por aí vexo algunha persoa efectivamente tan necesaria esa obra que vamos a facer. E o plan da provincia de Pontevedra en Mos, pois que é unha maravilla, querido presidente, o que estamos a poder conseguir, esa estrada Pereira-Satameiga que tamén nos concedéstedes, e seguramente que máis cousas que van a ir vindo co paso dos meses. Ayer en Vigo o presidente da Deputación falaba de 2 anos de escoita, de 2 anos de atención, e eu aquí públicamente ante os meus veciños e veciñas lle quero dar as felicidades, a noraboa e as gracias, porque eu me sinto atendida, polo tanto Mos se sinte atendido, eu me sinto escoitada, polo tanto Mos se sinte escoitado. Eu son un dos concellos, o represento un dos concellos da provincia de Pontevedra dos estándares, 15.000 habitantes. Estamos aí na mitad do listado, 15.000 habitantes, pegados a Vigo, e estamos verdadeiramente satisfeitos de como se atende a todo. Onte á tarde estaba aquí o deputado de Cooperación, Javier Tourís. Sabedes unha cousa, visitamos 6 asociacións, donde se repartiron 60.000 euros. Asociación a asociación, traída a traída, e é maravilloso ver como se atende desde o pequeno, que é tan importante pois poder ver como unha asociación pode mercar mobiliario ou como unha asociación pode cambiar o sistema de calefacción, hasta o non tan pequeno que é importante, que é unha traída de augas que atende a Deputación facendo inversións nas súas instalacións, ou como é o grande é isto que temos hoxe aquí. Por eso, gracias, querido Luís, polo teu compromiso, e gracias, querida María, traslada ao presidente que estamos moi agradecidos do compromiso do presidente Rueda con Mos, que o tivo sempre, o tivo cando non era presidente, que era vicepresidente, e o ten agora. E nós estamos aquí, efectivamente, desde o goberno, que lle dou as gracias a todos e cada un dos meus compañeiros, para responder, para atender as vosas demandas, e a mí me tachan de pesada, de que estou todo o día pedindo, pero efectivamente é o que teño que facer, porque é o que vos me trasladades. Eu son unha alcaldesa intensa en canto a petición, porque Mos é un concello que merece que teña unha alcaldesa intensa e un goberno entregado. De verdad que estou moi contenta de ver esta primeira pedra e durante todo o verano de ver esta transformación que decía, quen me decía que había habido 2 veces? Ramón Alonso me decía, é a segunda vez que veño, efectivamente. A primeira vez viu María a firmar aquí in situ o convenio. A segunda é hoxe que poñemos a primeira pedra. Estades convocados a terceira e espero que veña o presidente Rueda, que será a inauguración desta gran obra. Nada máis. Moitas gracias. Viva Tameiga, viva Puxeiros, viva Mos. Moitas gracias.